Fíxense ben, porque esta será a etiqueta que colgará dos establecementos onde se poderán canxear os bonos desconto que impulsa a Deputación. O presidente entregou o distintivo a varios locais de hostalería e comercio do barrio da Milagrosa que xa están inscritos no programa provincial. Anima a la gente a salir e a consumir e a nosotros nos beneficia tanto hostelería como comercio. Bueno, e a nivel, o que é Lugo, parece maravilloso. O organismo provincial repartirá 6.000 bonos de 30 euros aos veciños da comarca de Lugo que terán un efecto multiplicador nestes establecementos xa que cada consumidor deberá gastar un mínimo de 60 euros para beneficiarse do seu desconto. Prevese que o bono impulso mova nos concellos desta comarca un volume de negocio de máis de 500.000 de euros. Eu creo que vai dar un empuxón a toda a xente que vai beneficiar tanto o ciudadano como tanto o pequeno comercio. Pareceme genial. Lo que tenemos que hacer es ir subiendo poquito a poco porque después de todo lo que hemos pasado, a ver si vamos saliendo para arriba. Un impulso económico na provincia para axudar os sectores máis castigados pola crise sanitaria. Nos o que queremos é justamente que isto sexa un goteo, canto máis disperso mellor, que chegue como un reo por goteo ao conxunto da provincia, a todos os concellos, e que se beneficien os ciudadanos e, por suposto, o comercio, porque o ciudadano vai recibir un produto, pero económicamente quen se vai beneficiar é o comercio. Así que queremos que axudamos doblemente as familias, as persoas e, por suposto, a actividade económica dos comercios. Polo de agora xa hai inscritos preto de 400 locais en toda a provincia. Os propietarios aínda terán ata o 25 de maio para cumprimentar o formulario disponible na web da Deputación. Poden adherirse tamén os locais de hospedaxe e servizos. Tras coñecer os establecementos participantes, abrirá o prazo para que os veciños poidan solicitar o seu bono impulso.